moitísimas gracias por ternos invitado. Boas tardes. Bueno, a nosa experiencia é diferente ás do IES de Beade ou Álvaro Cunqueiro debido a que se trata dun Erasmus K3 de políticas educativas a nivel europeo e trátase do programa ATS STEM. O objetivo sería desenvolver as competencias transversais, non? A través de proxectos disciplinares. Eu vou a falar o mínimo posible porque quero que sean eles os que conten a experiencia e non tanto eu, non? O que fixemos estaba enfocado no desenvolvemento das competencias, facelo a través de dous proxectos, non? Centralo na investigación, en que o alumnado aprendera a investigar. Unha das cousas que nos propusemos desde o principio era que estuvera dentro dos obxectivos de desenvolvemento sustentable e esta sería o cuadro das competencias STEM básicas que eles despois vos van explicar pois unha a unha que estarían aí. Unha delas é a resolución de problemas, non? Estuveron facendo na primeira unidade didáctica unha serie de investigacións. Todo isto foi dentro das áreas de bioloxía, de xeografía e historia, de matemáticas e de lingua castelá, que é a materia que eu lle estou, non? Aí vedelos, por exemplo, facendo un deses experimentos deses obxectivos de desenvolvemento sustentable. Eleximos a saúde e particularmente claro algo que nos estaba rodeando nese momento, que era o coronavirus, non? Que tamén supuso unha serie de dificultades das que posiblemente falaremos nalgún momento. Hai outro experimento que sería sobre as máscaras, cales eran as mellores ou peores. Bueno, xa vos explicarán eles despois máis en detalle. Outra desas competencias transversais é a autorregulación, que eles foran cada vez máis autónomos nos traballos que iban facendo e que foron regulando a súa propia aprendizaxe. Aí vedelos nunha aula de informática. Un dos problemas, as dificultades que tivemos é que tiñamos esas aulas a Balarde, hai moito tempo non funcionaban os portátiles e ao final acabamos traballando nas aulas de informática, collendo, como podíamos o tempo para isto. Outros obxectivos, outra desas competencias transversais era conseguir que os materiais foran orixinais, todo o que fixéramos que fora orixinal, desenvolver a creatividade e, polo tanto, a innovación. Aí, por exemplo, vese como están facendo un deses experimentos. Por exemplo, este outro é unha das gráficas que fixeron con Canva, feito despois de facer unhas enquisas na aula de matemáticas. Outra das cousas que se fixo na unidade 2, na segunda parte do proxecto, era ir directamente ás persoas que tiñan experiencia sobre este tema COVID. Aí vedes a Fernando Simón. O desenvolvemento do espírito crítico estaría que nesas entrevistas que les fixeron, entrevistaron a unha serie de xente en dous grupos separados, impacto COVID e investigación COVID. Isto estaría no de impacto COVID. Como tiveron que, xestionar toda esa información e desenvolvela con espírito crítico, con bastante espírito crítico, non? Outra cousa central en todo isto, que era un proxecto colectivo, e desenvolveu dun xeito moi intenso a colaboración, non solamente entre eles, que aí os vedes nunha desas entrevistas a través de videoconferencia. Tamén, de novo, estábamos coa COVID, tiñamos que estar separados en vez de facer o que habitualmente facíamos despois na aula de informática máis. E a colaboración e o desenvolvemento da comunicación, que é central, lóxicamente, nunha materia como a miña, non? E a colaboración tamén entre o profesorado, tendo en conta que era un proxecto multidisciplinar. Isto sirveunos de moito a todo o equipo que participamos nesto, non? Outra desas competencias serían esas competencias metacognitivas, que eles aprendan a aprender, que reflexionen sobre o que van facendo, non? E tamén, lóxicamente, finalmente, as competencias disciplinares, que serían esas últimas, non? Aí os vedes, a ver se ve, entrevistando a unha catedrática de historia. Unha das materias era a historia e neste caso sería a historia das pandemias, non? Como
como investigaron nesa materia sobre o tema. E finalmente xa remato e díxovos con eles, con Lucía e con Pedro, Lucía Gil e Pedro Rey, como ao final de todo o proceso se fixo unha autoavaliación competencial a través non somente de rúbricas como a que vedes aí, feita con formularios de Google, sino a través, por exemplo, de unha autoavaliación mediante un vídeo, autoavaliación competencial mediante un vídeo, non? E nada, deixo xa en mans de Lucía e de Pedro o resto. Despois, se tens alguna pregunta, facedes a eles. Pois unha das primeiras capacidades transversais é a resolución de problemas. Nós, durante este curso que traballamos coa TES STEM, estivemos constantemente resolvendo problemas que nos xurdían, tanto na unidade 1 como na unidade 2. Na unidade 1, por exemplo, en enquisas que fixemos en matemáticas, tiñamos que estar resolvendo os problemas como podían ser que houbera persoas que marcaran máis dunha casilla, que houbera demasiada información que tiñamos que xestionar. E tamén, por exemplo, errores que podían sair nalgúns dos experimentos que fixemos en bioloxía, como neste vídeo que tedes aquí. Todo iso pois fai gañar autonomía a todos nós que somos os alumnos por ser capaces de resolver todos os problemas que nos xurden durante o proceso. Na unidade 2 fixemos entrevistas e tamén aquí tivemos que resolver moitos problemas, como nas entrevistas que fixemos por videoconferencia, que podía resultar que non funcionara o sonido ou a internet da persoa coa que estábamos a falar, e todo iso, ao ter que resolvelo nós mesmos, aprendíamos moitísimo máis que pedindo axuda a un profesor. Y tenía una duda que era... Este é un vídeo dunha das entrevistas que ¿Por qué fixemos. todos los laboratorios del mundo no fabrican la misma vacuna y así tendríamos muchas más dosis, y los laboratorios que aún no han desarrollado su propia vacuna pues pueden ayudar a esos laboratorios que sí lo han hecho? Entonces podríamos producir, pues por ejemplo, todos los laboratorios la vacuna de Pfizer. Mira, esto es una cosa que en este mundo de los fármacos se llama liberar las patentes. E a innovación e a creatividade foi outra das competencias que traballamos moitísimo neste proxecto, xa que non tiñamos un guión exacto que tiñamos que seguir con absolutamente todos os pasos, senón que tiñamos así unhas instruccións xerais do que tiñamos que facer. Por exemplo, nas infografías que fixemos a partir das enquisas en matemáticas, tiñamos como instruccións mostrar toda a información de forma clara e sencilla de entender. Pero logo todo o que son tipos de letras, formato das tablas onde mostramos os gráficos, cores que usamos para o fondo, para a letra, pegatinas e elementos decorativos, son cousas que nós mesmos escollemos e colocamos como nos queramos, o cal fomenta moito toda a creatividade, que é un aspecto moi importante nas persoas. Por aquí podemos ver outra entrevista das que fixemos. Agora imos falar acerca da comunicación nas nosas aulas. O primeiro punto que tiñamos a traballar foi a seguridade a través da presión que tiñamos nas cámaras ao gravar os nosos experimentos, a facer as entrevistas, ao medo de ter calquer fallo. Adquirimos unha maior seguridade pensando que non ten nada por que sair mal. Todo importante é que o fagamos sinceramente, fácil. Despois tamén tiñamos a fluidez, que é unha das capacidades que desarrollamos na comunicación, que trata sobre falar dunha maneira clara, concisa e directa para que todo o mundo poida entendernos e dunha forma esquematizada sen ter que expandirnos moito. A seguinte capacidade é a mellor estructuración da nosa mensaxe, é dicir, lograr dunha maneira fácil, sen extendernos, digamos, dunha maneira máis complicada, facendo que a nosa mensaxe poda chegar a todo o mundo sen ter ningún problema de entendemento.
E xa con todas estas capacidades obtemos a conexión co público. Nestas dúas imaxes, na primeira, arriba á esquerda, podemos ver as nosas dúas compañeiras facendo unha entrevista na segunda unidade didáctica e debaixo un dos experimentos da aula de bioloxía na primeira unidade. O seguinte punto que imos tratar é o pensamento crítico. O pensamento crítico consiste basicamente na capacidade de poder dixerir a información e de esquematizala, como fixemos nós nas nosas entrevistas e nos nosos proxectos. Neste vídeo podemos ver o meu grupo facendo un experimento sobre as mascarillas, a súa efectividade comprobando mediante un spray dos diferentes tipos. Tamén no pensamento crítico facíamos autoevaluacións competenciais, como podemos ver o vídeo da miña compañeira, no que conta todas as capacidades, todo o que melloramos, non facemos para criticarnos nen para autopornos unha nota, senón para observar os fallos que tiñamos, melloralos e non volver a cometelos, e así facer que saia un maior resultado de todos os experimentos, todas as entrevistas. Logo temos as capacidades metacognitivas, que son esas capacidades de aprender a aprender. Creo que isto notablemente podemos observalo nos diferentes métodos que utilizamos, plataformas, como pode ser Canva. Aquí podemos ver unha das infografías que realizamos na segunda unidade didáctica sobre a variación do uso das pantallas, na que falábamos de canto aumentou, dos aparellos que máis necesitábamos, etc. Tamén tiñamos os diferentes editores de vídeo, como son Filmora ou OpenShot, cos que editábamos os vídeos dos proxectos da primeira unidade didáctica e as entrevistas. Os que eu considero que foron máis importantes, que foron en todas as plataformas de Google Suite, como temos as presentacións, os documentos e as follas de cálculos que utilizamos en xeografía, matemáticas e bioloxía. E logo tamén Drive, que utilizamos para organizar a nosa información, para poder compartir documentos, e Google Calendar, que nos establecía uns prazos máximos onde tiñamos que entregar as nosas tarefas. E por último, Gmail, que utilizamos para contactar con nós e para poder organizarnos mellor. Outra das competencias que traballamos moito foi a colaboración, xa que todos os proxectos que fixéramos eran por grupos. Aquí quero falar un pouco comparando unha aula tradicional cunha das aulas ATS STEM. Nas aulas tradicionais, como moitos sabedes, todos os traballos son individuais e aínda por riba está totalmente prohibido falar durante as horas de traballo. En cambio, nunha aula ATS STEM na que todos colaboramos, son os traballos cooperativos e temos non a prohibición, senón a necesidade de falar cos nosos compañeiros. Iso é moi importante para poder mellorar a capacidade de falar, perder timidez ao estar con outras persoas. Unha clase tradicional é unha clase pasiva na que non faz moitas cousas, simplemente escoitas toda a explicación do profesor e logo tes que chapalo todo e escribilo nun exame para obter unha nota boa. En cambio, nunha aula ATS STEM, durante a parte na que hai explicacións, tes que escoitar de forma activa, tes que entender, para logo na seguinte parte pos todo en práctica e ser capaz de lograr as cousas que se te propón. Cousas que obtemos cos dous tipos de aulas. Nunha aula tradicional o que obtemos é competitividade entre as persoas, querer ser o mellor, querer ter a mellor nota. En cambio, nas aulas ATS STEM melloramos moito a capacidade de resolver conflictos entre os membros do grupo. Persoas que están acostumadas a facer traballos en grupo non teñen discusión, se as teñen sobre unha persoa quere facer isto, outra persoa quere facer outra cousa diferente, son capaces de leválo todo ben e resolvelo sen necesidade de montar alboroto. Tamén podemos tomar decisións, isto é o que comentaba, de que varias persoas do grupo queren cousas diferentes. Podemos tomar decisións nos mesmos, sen a necesidade da axuda dun profesor ou un adulto que nos diga o que temos que facer. Despois tamén gañamos moita autonomía nestes dous aspectos. Somos nós capaces de autocontrolar o noso grupo.
E isto ven moi relacionado coa autorregulación, ser capaz nos de controlarnos a nosotros mesmos. Isto ven en parte a organización, principalmente do tempo. A partir de eso podemos conseguir moitas cousas. É importante organizar o tempo, o noso tempo, para non ter todas as entregas acumuladas para o último día, poder disfrutar. E isto como conseguimos? Pois principalmente con plataformas como poden ser Classroom ou Google Calendar, onde organizamos toda a nosa axenda para ter en conta os prazos e o tempo que temos e lograr todas as cousas que nos plantexamos. E en conta tamén do estrés que pode xerar facer presentacións diante de varias persoas, temos tamén que dedicarlle tempo a perder os nervios, a practicar na nosa casa, e iso tamén gañase coa organización. Agora pasamos a falar das competencias e destrezas disciplinarias. Neste proxecto participaron matemáticas, bioloxía, xeografía e historia. Nas matemáticas, o que considero que aprendimos foi a organizar información xa mediante táboas, principalmente a tratar algúns temas mediante enquisas, como foi no noso caso o uso das variacións das pantallas ou as actividades na pandemia. Logo, xa en bioloxía, tratamos de facer algúns experimentos como a efectividade de mascarillas, a estructura do virus e moitas outras. E logo, por último, en xeografía e historia, estudiamos as pandemias no pasado, tamén en cales habían sido algunhas dos problemas que tivemos nesta pandemia, no inicio do siglo XXI, e tamén falamos da arte nas pandemias. Aquí temos un vídeo da inmunidade de rebaño, que tamén foi un dos temas que tratamos en bioloxía. Por último, temos todos os enlaces aos resultados do noso proxecto. No primeiro enlace temos a dirección á web onde aparecen toda a información sobre o proxecto que fixemos, e no segundo enlace tedes a dirección de correo do noso profesor por se queredes porvos en contacto con el. Tamén tedes os enlaces, en primeiro lugar, ao periódico que fixemos, onde están todos os resultados de investigacións e entrevistas, por se queredes botarlle un ollo. Despois tamén temos o noso canal de YouTube, onde están colgados todos os proxectos e todas as entrevistas que fixemos, xa non só na nosa clase que participou no proxecto, senón tamén noutras clases de primeiro de ESO do ano pasado que fixeron entrevistas. E logo, por último, tamén tes acceso na páxina do periódico da Voz de Galicia, onde gañamos o premio Prensa Escola cunha reportaxe que fixemos acerca do impacto da COVID e da súa investigación. Moitas grazas por estar aquí e atender a nosa presentación. Bueno, se alguén ten algunha pregunta ou algo, nos podemos responder. Non sei se está dentro do protocolo ou non. Se alguén ten algunha pregunta, creo que hai un micro aí, ao mellor, para... Sí, sí. ATS. Vale, son siglas en inglés. Significa avaliación de competencias transversais. Vale, eso é un dos obxectivos, era aprender a avaliar por competencias e non tanto por, digamos, o modo tradicional, non, de contidos, ou en todo caso deses criterios de avaliación que teñen moitos contidos neles, non? Senón que fora un aprendizaxe moito máis competencial, non? E, bueno, STEM, pois xa sabedes o que é, claro, sí, sí, vale. Isto veu porque houve antes deste outro proxecto Erasmus Plus, K3 tamén, de políticas educativas europeas, que se chamaba ATS 2020, que estaba centrado exclusivamente nas competencias transversais, non especificamente nas STEM, non? Vale, por eso, claro, o tema aquí era máis científico, máis tecnolóxico, e por eso, pois, bueno, participaron tanto o Departamento de Matemáticas, o Departamento de Bioloxía, pero como vedes tamén o Departamento de Xeografía e Historia é máis o de lingua castelá, non?
Alguna pregunta máis? Sí, ali. Moi ben, nesta clase había 15 alumnos. Isto foi un dos beneficios, o único, claro, da pandemia, o curso pasado. Previamente no ATS 2020 traballábamos con 30 alumnos na aula, pero neste caso foron 15. De todas maneiras, como xa vos dixo tamén antes Pedro, nese xornal digital vedes o traballo tamén, non dentro de ATS STEM, sino na miña aula, de outros dos grupos máis, que tamén tiñan nese mesmo xornal cada un dúas seccións. Como vedes aí arriba, non se ve moi ben, pero hai sección de a fondo sobre a COVID, de medio ambiente, de cultura, de sociedade de Galicia. En total participaron nesta parte pois dúas aulas de 15 e unha aula de 10. O que si podo dicir é que facendo unha cousa parecida este ano nas clases, estou traballando con aulas de 28 alumnos. O que quería comentar, ahora sí, é que este proxecto, é dicir, isto que acabades de ver é a pilotaxe de un proxecto. Vos vistedes hoxe pola mañán que había proxectos de K1, K2 e K3. K3 son proxectos educativos de reformas educativas. E este é un proxecto no que a Consellería de Educación, pois, o proxecto ATS STEM, pois é socio con outros 8 países. Que pasa en todos os proxectos de K3? Normalmente son proxectos de experimentación. E se son proxectos de experimentación, pois hai que experimentar, hai que ir aos centros. Por eso os centros son tan relevantes. É dicir, a finalidade toda é buscar os cambios das políticas educativas, sobre todo nos centros. E entonces, este proxecto STEM, que ainda non rematamos, en o que ainda estamos no último ano, é un proxecto de 3 anos, o primeiro ano plantexou un modelo, ou un método, ou un framework, como lle chamamos nós dentro do proxecto, e este proxecto, pois, logo que se fixo foi un anuncio na páxina web da Consellería. E os centros educativos que quixeron facelo o curso pasado, pois acolléronse e pilotaron. E aquí temos o resultado, un dos mellores resultados, é dicir, ningún é mellor que outro, pero aquí vedes o resultado. É un proxecto que logo despois de reformas educativas, que hai unha pilotaxe e logo agora hai un análisis de cuantitativo e cualitativo. Si realmente ese framework ou ese método, pois realmente, pois ten impronta no alumnado, si realmente pois ten resultados visibles e tangibles. Bueno, polo que se ve no Rosalía de Castro, nos nenos, pois parece que sí. A cuestión é que neste ano pois estánse elaborando todas as guías e todos os documentos que logo van ir, por ser proxectos de K3, non van ao SEPIE, non van á Agencia Nacional, dependen directamente do que se chama EACA, directamente son proxectos centralizados. E pode ser que este modelo ou este método que propón este proxecto, pois a EACA pois o tome como referencia de futuras políticas educativas, ou non. Vos sabedes que todo o mundo agora está falando do selfie. Sí, é dicir, todo o mundo escoitamos, polo menos, falar do selfie. Pois o selfie tamén deriva dun proxecto parecido a este. Obviamente, a EACA non ten profesorado, miles de profesores que están eles indo ás aulas. A EACA, a Unión Europea, dos proxectos centralizados que solamente hai un 7 ou 8 a nivel toda Europa, por eso digo que a relevancia dos proxectos K3, pois, é dicir, pode ser que isto resulte en algo máis, que isto, pois, ao mellor sexa parte dunhas recomendacións de todas esas políticas educativas que estamos falando, que estamos todos en círculo falando do mesmo. Pero, ao final, o que se quere sempre é chegar a ter influencia e resultados dentro da aula. Obviamente, sin os centros educativos, sin o profesorado, sin unha formación de profesorado, eso non pode existir. E a Consellería, pois, Alberto, pilotou, foi un dos centros que pilotou
tanto este proxecto como outro que tivemos deste tamén de competencias transversais. E iso é un pouco o contexto, é dicir, que sepades que vos como os centros educativos non solamente poden ser centros solicitantes de proxectos europeos, sino tamén parte, é dicir, pilotar políticas educativas que poden ter resultado nas políticas europeas a nivel europeo. E iso é realmente, é dicir, que ás veces dicimos que non temos capacidade, sí que temos capacidade para cambiar. É un proceso largo, pero estamos todos aí no tema. E o eixe central non son nin as políticas, nin os políticos, sino a pé de calle, que son os centros educativos. Nada máis que isto, é o que quería decir. Sí, sí. O método... Sí, é dicir, agora estáse co plan de digital de centro, é dicir, todo realmente ven do mesmo. Vos vistedes agora que unha dos grandes pilares das políticas educativas é o plan digital. E todas as comunidades autónomas están a ello. Todos, decir, co modelo como de Galicia, pero todas as comunidades, e non solamente todas as comunidades autónomas, todos os países están seguindo esas recomendacións europeas. Europa non impón, pero recomenda. E todas as políticas, logo, pois, máis ou menos, están facendo o mesmo. Que teñen os proxectos europeos? Pois os proxectos europeos une, porque esta pilotaxe dos 20 centros galegos tamén se fixo en 8 países. É dicir, o mesmo método puxose en marcha en 8 países. E iso é o que se está analizando. E iso logo, pois, vaise a facer guías, modelos e informes que a Unión Europea, pois, tomará en conta, moi seguramente. E iso é un pouquiño a relevancia dos proxectos K3. Neste caso, eu penso que o que é específico desto, non, é o de avaliar as competencias, non, que é algo que aínda está moi verde, efectivamente, está moi verde aínda para nós, non? Porque aínda non nos aplicara anterior ou xa ven outra fórmula, despois virá outra e así infinitamente, pero o que sí é que desde Europa nos están dicindo ás autoridades educativas aquí que o obxectivo basicamente é desenvolver competencias disciplinares e despois estas competencias transversais, non? Que son comuns a todas. Por eso este fomento de proxectos interdisciplinares que buscan unha maior flexibilidade dentro do inflexible que é o noso sistema, que é bastante inflexible, porque temos todo moi dividido en nichos, cada departamento seu, bueno, decíalo ti antes, non? Que ás veces justamente o que se aprende con estes proxectos é a posibilidade de traballar de xeito multidisciplinar, non? Porque a vida é multidisciplinar, sin embargo, nós témolo todo demasiado subdividido, e non me toques o meu departamento ou a miña materia ou isto, é aquí do que se trata de colaborar. Non é só colaboración, como dixeron eles, entre eles, que quizás é un dos aspectos máis relevantes, sino a colaboración entre o profesorado, non? Que tuvemos que coordinarnos, que tuvemos que desenvolver todo isto como un proxecto común, non? E daba o mismo que fora de historia, que de biología ou que de matemáticas, sino que eran complementarios. Os produtos que vedes aquí, pois son tamén dese xeito, non? Complementarios. O propio xornal é unha especie de símbolo do que se pode chegar a facer, non? É un portafolio digital que ao final ten un formato común, multidisciplinar, e que no fondo acaba desenvolvendo todas estas competencias das que, bueno, que hipotéticamente temos que desenvolvernos, non? Entón, o primeiro ATS, o que nos propoñía era no ano 2015. Terminouse no 2018. Vale, pois no 2016 o que nos propoñía era 2 grupos, nun ensinábase co libro de texto como é o tradicional e normal, e no outro facíase este tipo de que chamaban eles experimentación, non? Que é traballar grupo de control. Chamaban de grupo de control, que o que facíamos era traballar por proxectos en libro de texto con portafolio digital
non? E desenvolvendo e avaliando, sobre todo avaliando as competencias, non? E, bueno, ensinarnos como utilizar as rúbricas, bueno, etcétera, etcétera, non? Finalmente o que desenvolveu isto foi un segundo ATS que sería este centrado nas competencias STEM complementariamente ás transversais, non? Que como vedes sigue sendo ATS, inda que sea STEM, non? Claro. Sí. Sí, porque este non se centraba exclusivamente nas matemáticas, nas ciencias, vale? Sino que era máis outro STEAM, con, bueno, das artes tamén e das ciencias sociais, non? É dicir, que basicamente todo, non? Calquera materia podía participar aquí e facía, eso sí, dun xeito activo e en coordinación co resto de departamentos, non? Claro, para eso necesitamos outro tipo de organización espacial, outro tipo de organización temporal, non pode ser a golpe de timbre. Por exemplo, na entrevista con Fernando Simón non paraba de falar. É dicir, era unha cousa tremenda, estaba encantadísimo de falar con nós, dicía, bueno, por fin, non? O home víase que estaba un pouco estresado, nese sentido, pero moi contento de falar con eles, non? E ao final tocou o timbre, el seguía falando, non? E seguíamos, entonces, que pasou? Tuvemos que meter un pouquiño na seguinte clase, menos mal que era a clase de bioloxía que formaba parte do programa, porque se chega a ser outra clase, pois xa non podíamos continuar, non? Entón, claro, isto o que vai acabar levando é esa aula que falan de, bueno, modular, pero non solamente se fai cos espazos, sino que se fai tamén cos tempos, non? É, lóxicamente, o objetivo final que sería o desenvolver competencias, non? E a finalidade non é facer STEM por facer STEM, ou facer, non. O relevante é traballar as competencias transversais e como se poden avaliar. E entonces os rapaces, acabamos de ver aquí, fixeron, é dicir, un reto. No primeira, nós chamamos ciclos de aprendizaxe, aquí, pois o primeiro tema, pois era un problema, o problema de estudiar o COVID. Bueno, pois aí hai un reto de investigar, propuxeron unha investigación, investigaron, reformularon, fixeron os proxectos, e todo é a través de eles sendo os protagonistas. E eles traballaron moi ben en equipos donde había o negocio, como diríamos, o comunicador, había o... Sí, eso poden explicar eles. Explica ti, Lucía, como fixemos este traballo de traballar en equipo, como desenvolvemos as competencias? Pois, basicamente, o do traballo en equipo, facendo traballos en equipo. Todas as cosas que facíamos, dende as entrevistas ata os experimentos que facíamos en bioloxía, todo o facíamos entre varias persoas, polo cal a base de práctica é como lográbamos os resultados. E como vos avaliábades? Con rúbricas. Utilizábamos principalmente os cuestionarios de Google, con preguntas puntuando do 1 ao 10 moitas veces, ou explicando nós mesmos como nós nos comportamos e como nós melloramos. É unha forma de vernos a nós mesmos desde fora, dunha forma máis obxectiva para realmente entender todo o noso proceso de aprendizaxe. En todo momento, os rapaces sabían o que estaban facendo e o que viña seguinte. Eran dueños e protagonistas. O docente, os docentes, que neste caso eran 5 docentes, aquí está Alberto, pero había outro 4 profesores, pois eran facilitadores, pero os rapaces eran eles os dueños e amos da súa aprendizaxe, como de alguna maneira, por decirlo de alguna maneira. E iso é, dicir... Bueno, os mesmos estamos aquí facendo traballo cooperativo, están aquí os compañeros falando e outros compañeros grabando, non? A dinámica é exactamente, bueno, moi parecida, non? E despois a reflexión da que falou ela, non? E, por último, para min, non? Quizás moi relevante, tamén o mencionastes vos antes, que isto atende a todo o mundo, atende aos nenos que lles gusta unha cousa, outros que se lles dá ben outra, é dicir, a atención verdadeiramente á diversidade. Neste proxecto estaba a profesora de pedagogía terapéutica, pois atendendo a aqueles rapaces que teñan máis obstáculos, máis problemas, non? Para poder desenvolver, e notouse nese grupo en particular un avance moi grande
durante todo o proceso, non? Incluído o proceso de reflexión, de autoavaliación, de coavaliación, como decía ela antes, porque se avaliaban uns a outros, non? E vían tamén o que facían os outros compañeiros, non? De todo ese proceso apréndese. Tiñan un diario de aprendizaxe e facían, por exemplo, vídeos de autoavaliación, non? Todo eso, efectivamente, avalía dun xeito moito máis completo as competencias, non? E o obxectivo é que o fagan eles, non que o faga o profesor. O profesor é un simple guía, non? Mira, tiñades tempo os profesores, os 5 profesores para planificar o que iades facer? Ben, vamos coas dificultades. Efectivamente, ya que me lo preguntas, pois, efectivamente, non tiñamos tempo. Tiñamos que facelo no tempo dos recreos, tiñamos que facelo en reunións virtuales polas tardes, etc. Claro, ese é un dos problemas. É dicir, isto é moito máis complicado facelo nunha aula de 15, moito máis de 25 ou de 30, como teño ahora, que de 15, por eso o ano pasado funcionou tan ben, e necesitamos tempo para coordinarnos. Isto, claro, por eso os tempos e os espazos é moi importante telos, eso foi moi dificultoso. Outra dificultade que xa dixen antes foi o tema dos ordenadores, que non tiñamos, que tiñamos que ter un portafolio digital, co cal, se non tes ordenador, é moi complicado, non? Sí. Mira, simplemente quería darche razón, vale, eu son do IES de Beate, efectivamente, isto son horas sobre nós. Antes lle preguntaba na conferencia pola mañán se estar no Erasmus tiñas algún tipo de reducción horaria, pois tú terás como a nós unha hora a semana, como moito. Sí. Vale. Sí, pero o resto de compañeros ninguna. Sí, non, é igual, é dicir, é o mesmo, é algo que se ten que facer porque queres, son moitísimas horas, porque son moitísimas horas, tenche que gustar, e o mellor que ten de todo iso son os rapaces. Realmente son os rapaces, porque tempo non vas a ter. Sí, bueno, clarísimamente. Para fomentar isto, justamente, necesítase unha mellor distribución horaria, máis tempo de coordinación, algún, espacial, recursos, o máis importante, a ratio, non hai dúbida ninguna, non? Facer isto con 28 con 30 alumnos é unha matada, así de claro, non? Hai tempo para unha última pregunta para algún dos 3 centros. Pregunta aos nenos. Seguro que teño moito que decir. Pedro non falou casi nada. Bueno, pois, se non hai máis preguntas, se vos parece, temos unha pausa de 10 minutiños antes da sesión dedicada aos centros de fora de Galicia, aquí mesmo no Salón de Actos. Grazas por participar.